Ola de novo. Voume poñer un pouco a xeito porque salpica a auga da ferventa. A mí está me caindo aí. Bueno, vedes aí ao fondo monstruosidade, impresionante. O sitio é Ferventa do Cachón. Isto está na Teixeira. A Teixeira é un municipio da Ribeira Sacra Orensana e temos esta maravilla de lugar aquí, o río Baos, é o nome que leva o río. Nestes últimos, desde a carretera que empezamos a subir ata o punto que estamos ahora, aproximadamente uns 400 metros, é un sucesivo caídas máis ou menos grandes, pero que é espectacular. Xa apreciaríades nas imaxes, estamos metidos todo nun souto de castaños impresionante, bellísimos, cheo de musgos. Ahora no inverno pois con alfombra de flores, que isto é espectacular. O sitio é moi fácil de chegar. Eu digo sempre, o noso país é maravilloso, pero vendo estas cousas atrás, pois, que máis dicir? O que non é maravilloso é que xusto na carretera, aguas abaixo de onde deixamos o coche, algún desaprensivo, me imagino que non será moitos os galegos, serán algúns. Claro, somos un país variado, pois tiraron un montón de escombro e está de peniña, non? Esperemos que sirva de conciencia o que o fixo ou os que o fixeron, que non volvan a facer de novo. E eu deixo, vou facer fotos, xa sabedes, logo buscade no blog, e porque necesitades, por aquí andamos.